A terra que habita o mar é unha das propostas que a Xunta de Galicia ofertou este ano en campos de voluntariado. O proxecto está a ter lugar no Grove e nel participan 17 rapaces e rapazas de entre 18 e 30 anos. Mediante as tarefas que realizan, búscase a sensibilización medioambiental, a limpeza de plantas invasoras e a restauración de espazos públicos. Colaborando neste concello facendo labores de sensibilización medioambiental, de limpeza de invasoras e mesmo de recuperar esta zona que vemos que é un observatorio de aves, de intentar mantelo no seu bo estado de conservación, facendo sinalización tamén. A verdade é que é unha experiencia moi enriquecedora para os mozos e as mozas. Esta semana rematará o campo de voluntariado do Grove co que se pechará a campaña de verán. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado destacou a labor fundamental que realizan os participantes. Pois a verdade é que é unha labor fundamental porque non só para as zonas nas que actúan, porque hai moitas cousas que sin o seu traballo sería moi difícil de conservar e de manter todo o ano en boas condicións, pero tamén para eles, porque teñen un contacto directo coa natureza, entre eles se conocen e a verdade eu creo que é beneficioso para ambas partes e por iso creo que o temos que seguir potenciando. Entre as labores que realizan ao longo deste verán destaca a retirada de máis de 3 toneladas de uña de gato, unha planta invasora que afecta o ecosistema da zona. A uña de gato, a duna realmente desaparece, non é que a fije como fan as plantas de aquí, senón que a vai absorbendo, entón acaba desaparecendo. Iso que influye mogollón no ecosistema de aquí. Por exemplo, na Lagoa Bodeira é unha lagoa moi importante a nivel de España porque é de auga doce, era de auga salgada, ao lado do mar. Se non fose polas dunas, ese auga doce sería salobre ou salgada. Por lo tanto, moitas das aves que hai aquí, que son migratorias, non poderían parar ali a beber nin a nada porque a auga non sería potable para eles. Outra das labores que levan a cabo nos últimos días é a restauración dos observatorios de aves da Lanzada. Unhas tarefas que nos benefician a todos e que os voluntarios fan de forma desinteresada.